Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas, no que o noso protagonista de hoxe, José González, conselleiro de Medio Rural. Que tal? Benvido. Que tal? Moitas gracias. Estamos agora mesmo en Ourense con un dos proxectos máis importantes, que é o Centro, de Lo... de Centro Integral de Loita contra o Lume de Toén. A primeira fase estimase que este arrematada a partir de dezembro. Contando un pouco os traballos que hai que fazer despois, máis ou menos, canto contaremos con este edificio xa arrematado. Bueno, sabe que é un conxunto de edificación, son máis de... ao redor de 18.000 metros cuadrados, porque era antigo eh, hospital psiquiátrico de, de Toén, eh, e aí o que eh, pretendemos, o que pretendemos, pretendimos dende o primeiro momento, é que logo de facer a súa recuperación, estaba totalmente en ruínas, pois que eh, fora eh, ou estuvera operativo dende o primeiro momento. Por lo tanto, eh, inda que agora estamos nunha fase de remate da construcción, xa entraron en funcionamento tanto a pista de adestramento de, de preparación física dos bombeiros forestais como tamén adestramento de motobombas, de conducción de motobombas e de eh, vehículos eh, todo terreo. E agora estamos, eh, fixe, estamos en unha edificación que debe ter ao redor de 300 metros cuadrados de planta, era antigua lavandería dería do hospital que aí, eh, pois o que estamos recuperando é para que sexa precisamente edificio administrativo e de eh, tamén eh, aulas para poder xa eh, pois, dar ese plan de formación que temos para os nos bombeiros forestais e eh, que é onte na miña comparecencia de orzamentos no Parlamento, pois pues, trasladaba que eh, vai estar ao redor dos 700.000 euros, é decir, queremos incidir moito nesa formación. E a partir desde aí, o que é o desenvolvemento do centro na súa totalía, pois pues, irá un pouco evolucionando tamén en función das necesidades. Pero o que queríamos, e eh, penso que é moi importante, que desde un primeiro momento o centro estuvera ocupado, eh, fora eh, operativo, eh, pois podamos ter aí pois, o maior número posible de beiros forestais, sobre todo para devolverlle vida tamén a ese centro, que no seu momento pois, tuvo moita transformación trascendencia no Concello de Toen. Paralelamente, tamén se está traballando no centro de Berín o Imbra, que ademais ten a pista máis grande para avións, sen contar, obviamente, os vós comerciais. E, tamén un pouco en que liña vai e canto rematará. Sí, em, dentro do que é a, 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 a planificación que temos na Consellería Medio Rural das nosas instalacións, un dos elementos máis importantes son as instalacións do Servicio de Prevención e Extinción de Incendios Forestais. Sinaladamente, eh, Ourense, que é un territorio Por desgraza, afectado polos incendios Pois estamos facendo un esforzo importante Nesas infraestructuras Senalaba vostede o, o Centro de Loite Integral Contra os incendios forestais de Toen A base aérea de Berín o Imbra eh, Decimos Berín o Imbra porque están nos dous concellos non Que é a pista máis longa eh, De aterrizaxe de e despegue de avións eh, Logo dos aeroportos comerciais eh, 1200 metros E eh, ten unha anchura, ainda que son 30 metros de, de pista Son 80 metros de explanación, Falamos dunha obra moi importante que nos vai a permitir atender eses incendios tan perigosos para o sur da provincia que son os incendios entre eh, Ourense e Portugal. Eh, ademais, pois o dispoñer desta base vamos poder ter tamén dous avións de carga en terra máis eh, o próximo vindeiro ano e vamos ter eh, oito meses en lugar dos 6,5 meses que tiñamos ata de agora. Pero esas son só algunhas das instalacións. Acabamos de, eh, ou estamos rematando tamén a, a, o, o que é a base de distrito, o centro do distrito de Berín, cun investimento moi importante no propio eh, polígono de, de Berín, e tamén a base de unidade operativa de Muiños, no que penso que é tamén moi simbólico, estamos facendo unha construcción en madeira estrutural para albergar os nosos bombeiros forestais. É dicir, facemos con material dos nosos bosques as instalacións onde logo descansa a xente que protexe eses bosques. Precisamente agora que falamos de madeira, tamén hai en marcha para o sector madereiro un plan estratégico da industria forestal. Que liña sigue este plan? Bueno, um, o sector forestal en Galicia é un sector estratégico, non só da Consellería de Medio Rural, sin donde todo o ámbito eh, económico, non? É un sector que faturou no ano 2022 alrededor de eh, máis de 2500 millóns de euros, agrupa eh, 2500 empresas e temos postos de traballo pois alrededor de 25000 postos de traballo, non? Eh fíxese, pero ademais é que hai moita atomización tamén no reparto de ingresos, porque só os propietarios forestais de Galicia, máis de 80.000 familias perciben o redor de 350 millóns de euros o ano só no que se refira a venta de, de madeira e despois pois todas estas empresas que como digo están xerando moitos postos de traballo polo tanto temos que darlle ao sector a importancia que merece dentro do punto de vista da súa consideración económica ese plan estratégico a, ten que ver tamén moito con a pretensión da Consellería Medio Rural que é a colaboración público-privada vámoslo facer en colaboración co clúster da madeira co eh, outra asociación que é eh, Lugo, Lugo Madeira e, por suposto, Faer Maga, que ten moita representación aquí en, en Ourense. Eu quero agradecer o seu esforzo e agora toca, como lle dixen, é eh, eh, pois, eh, buscar os mellores Eh, as, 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 os mellores asesores no que é o plan e ao mesmo tempo tamén facer moito traballo por parte das empresas para acertar nel. Non? Básicamente, por centrar no plan estratégico, buscamos a manter o potencial que ten Galicia neste sector, a diversificación do, do noso monte e cada vez ir máis a un monte máis ordenado e máis hostible e do punto de vista da industria fundamental, incrementar os usos con maior valor engadido. E aí xoga un papel importante a aposta de Xunta de Galicia pola utilización de madeira na construcción, tanto eh, traccionando tanto a demanda privada, mediante liñas de subvención, como, como tamén apostando por esa construcción en madeira nas construccións públicas que faga a administración. Sabe que o presidente anunciou que a partir do ano que ven unha porcentaxe mínima que se fixará das novas construccións da Xunta de Galicia se farán en madeira estrutural. Por tanto, penso que é unha aposta moi importante polo sector, moi, además, aplaudida polas empresas. e Aí estamos impulsando, como digo, un sector que, además, fai, dentro do punto de vista da xestión do territorio, tamén unha labor fundamental. En liña tamén coa despoboación, cos incendios e coas características específicas que ten o medio rural galego, tamén se están levando a cabo os polígonos agroforestais, con inversión de 7,4 millóns de euros, e o primeiro serán 2024 en Oimbra, non? Bueno, os polígonos, eu, eh, se me permite, no que se refire ao orzamento, son 7,4 millóns de euros para todos os instrumentos da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que temos a Modelo, polígonos agro, agrogandeiros e forestais. Eu chamo diferentes porque normalmente ou son agrogandeiros ou son eh, forestais. Non? As agrupacións de xestión conxunta que eh, pois a semana, a vindeira semana, publicaremos o modelo de estatutos para escomenzar xa o seu eh, funcionamento das permutas de especial interese agrario, non? Pero se si nos ceñimos aos eh, polígonos, ah, pois nestes momentos temos decretados eh máis de 25 en toda Galicia e 17 son aquí en Ourense, son unha ferramenta que está funcionando moi ben en zonas nas que hai moito abandono, moito minifundismo e sobre todo que hai moita eh ganas por parte dos propietarios de poñer esas terras a producir, que eh o funcionamento que é o que pretende fundamentalmente eh, a lei de recuperación coas súas eh, ferramentas. Por lo tanto, eu estou satisfeito do desenvolvemento tendo en conta, eh, Natalia, que eh, todos os procedimentos de movilización de terra, é dicir, revertir o abandono, sacar a terra do abandono, eh, podela dedicar a usos eh, agrícolas, gandeiros ou forestais, son procedimentos complexos, sobre todo, pola estrutura da propiedade de galega, o minifundismo, a necesidade de investigar a titularidade, pero o noso objetivo é claramente axilizar a posta a disposición desa terra dos nosos agricultores, gandeiros e silvicultores. En o caso dos polígonos, pois estamos a falar de que entre que se decretan e se poden estar licitando, é decir, que podan entrar ali agricultores, gandeiros ou silvicultores, pois que non pasen, non pasen máis de tres anos. Vamos a cumprir ese objetivo, os primeiros polígonos que se van a licitar en Galicia a principios do ano que ven, no 2024, van estar en dous anos e medio dende que se decretaron, e os primeiros van a ser, como decía vostede, na comarca de Monterrey, uh -huh. o Imbra, eh, Cualedro, eh, está tamén o polígono de Vences en, eh, no Concello de, de Monterrey, son os que van máis adiantados, pero temos tamén polígono en Ríos, en algún outro sitio da comarca estamos traballando tamén. Que requisitos teñen que cumplir eses espazos para poder ser útiles como polígonos agroforestais? Sí, bueno, eh, vou tratar de acortar o máximo posible, pero poñámonos en que calquera de nós podemos conocer zonas, eh, coñecer zonas do territorio que están abandonadas, pero que, sin embargo, no pasado estuveron moi traballadas e teñen moi boa actitud productiva para calquer tipo de cultivo. Non? Pois, se si pensamos en Monterrey podemos pensar en viñedo, en gandeiría en extensivo, en zonas de frutais, en zonas de castaños. Nos o que facemos é contactar con todos os propietarios e plantexarlle diferentes opcións de eh, utilización da súa terra. A primeira, por suposto, traballala eles, eso para nos é a prioridade, pero no suposto de que non a poidan traballar, ofertámoslle a posibilidade de vendela ou arrendala e nos nos ocupamos de buscar aqueles empresarios, agricultores, gandeiros ou silvicultores que queiran comprar ou que queiran arrendar nun procedimento de licitación. Defendemos sempre ao propietario porque os precios de venda ou de arrendamento son previamente pactados cos eh, propietarios e buscamos aqueles aproveitamentos que máis se axeiten as características da, da terra. Non decía, pois en Monterrey estamos traballando eh, no de Oimbra en concreto, para eh, plantación de viñedo e tamén eh, para eh, plantación de pemento de oimbra, que sabe vostede que é unha indicación xeográfica eh, protegida. O que buscamos é eh, aquel eh, eh, utilización, aquel uso da terra que lle dé o maior valor engadido posible para que se poida pagar tamén a maior cantidade posible en venda ou en arrendamento aos, aos propietarios. E ao mesmo tempo tamén que sexe un precio competitivo para aqueles que van a entrar a desenvolver a súa actividade. Xa sei que isto, cando se conta, non parece sinxelo, non é sinxelo, pero podo dicirle que eh, o que máis nos ilusiona na Consellería é precisamente a aceptación que, ten os, que teñen os polígonos cando contamos a xente do territorio onde hai abandono. A semana pasada estábamos en San Suán de Río e houve unha aceptación prácticamente unánime porque, nin claro, é que, conselle, nos estás ofrecendo cambiar xestas, abandono e incendios forestais por zonas de pastizales ou de, de pastizais ou de, ou de soutos de castaños ou de viñedos, en definitiva, o que sempre houve aí, sobre todo a xente maior, que é o que di, non? que queren ver esa terra traballada. E por último, non é menor, o que facemos tamén é ao facer a investigación da titularidade do levantamento topográfico, firmamos un convenio co catastro e facemos a revisión do catastro e as fincas acabamos inscribindoas no registro da propiedade. É dicir, penso que facemos eh, unha labor eh, moi importante eh, de movilización de terra que ao mesmo tempo tamén nos permite loitar contra os incendios forestais porque non hai mellor de base fronte aos incendios forestais, mellor cortalumes que esas eh, franxas ou que esas zonas de actividade productiva. Uh -huh. A concentración parcelaria e o asociacionismo son dúas ferramentas que tamén se empregan noutras áreas, como pode ser, por exemplo, o sector da castaña de Ríos, e que tamén son moi útiles para loitar contra o despoboamento e para que haxa relevo xeracional no campo, non? Si. Sí. Eu digo sempre que aquí o importante é que non haxa abandono que haxe a actividade agrícola, gandeira e forestal sostible e para iso valeme calquera instrumento. A concentración, a concentración parcelaria é o instrumento tradicional, é o instrumento que eh, dende fai máis de 50 anos, 60 anos, se está utilizando en Galicia para eh, poder facer fincas máis grandes, E nos non eh, paramos de facer concentracións, de feito, levamos decretado eh, dentro do ano eh, 2020, nesta legislatura, levamos decretados 29 novas concentracións parcelarias que supoñen 23.000 23, mil, 23 mil hectáreas no conxunto do territorio, pero tamén decimos que non podemos quedar solo en concentracións parcelares, que hai zonas, sinaladamente en Ourense, na provincia, pois pues que a concentración parcelaria non resolveu o problema do abandono. E por eso buscamos outras, outras ferramentas, que era o que lle falaba antes, da eh, lei de, de recuperación. Non? Pero, o, en definitivo, o que pretendemos é eh, mobilizar territorio e eh, ao mesmo tempo tamén que haxe esa actividade agrícola, gandeira e eh, forestal sostible con valor engadido porque a xente, vamos a ver, o rural galego é un sitio extraordinario para vivir pero a xente para vivir no rural tamén ten que poder vivir do rural, ese é o noso obxectivo e a nosa pretensión. Temos iniciadas, eh, como digo, esas 29 concentracións parcelarias e tamén o noso afán é axilizar o máximo posible os procedimentos de concentración parcelaria, a cortar todo o que se poda eh, dentro de que é un procedimento moi garantista, os prazos para poder chegar canto antes a darlle esa terra a aqueles que a necesitan para desenvolver a súa actividade económica. Uh -huh. Por último, quería que nos falara tamén sobre a liña de axudas que sacou o IGAP en materia de, do sector vitivinícola e que pecha o prazo, se non recordo mal, o 15 de decembro. Como se poden solicitar estas axudas? En que consisten? Sí, bueno, falamos de outro setor eh, importantísimo en comarcas vitivinícolas de, de Orense, que sabéis, temos catro denominacións de, de orixe, ademais das indicacións geográficas protegidas. Eh, eh, hai unha legislación estatal Eh, que nos pois eh, sempre eh, trasladamos que haxe unha maior flexibilidade, pero que en todo caso marca a obrigatoriedade de pagar as subas eh, no prazo de 30 días desde a súa entrega, non? Hai algún mecanismo que nos permite pois eh, demorar un pouquiño ese prazo, e o primeiro que fixemos foi asesorar os consellos reguladores para que se poida levar o prazo máis adiante posible, non? Pero sabendo que teñen que facer eses pagos dentro deses prazos e entendendo, primeiro, que hai un prezo da uva pois, eh, que non é eh, escaso nestes momentos nas comarcas vitivinícolas e, ademais, pois, que teñen ou poden ter dificultades de financiamento, o que fixemos a Consello de Medio Rural en colaboración, por suposto, co IGAPE foi, as, foi sacar unha liña de financiamento que permite demorar o pago por parte das bodegas durante tres anos e o primeiro ano pois lle damos unha subvención do 5% do principal eh, prácticamente subvencionamos a totalidade dos tipos de interés e a comisión de apertura digo, os tipos de interés ou o 5% durante o primeiro ano. En definitiva o que pretendemos é que poidan demorar eses pagos financiando a través de entidades bancarias pero co menor coste financiero posible entendendo as dificultades que están pasando nestes momentos ou que poden pasar nestes momentos as bodegas por incremento dos costes de producción. Nada que non fagamos con outros sectores como o vacún de carne, o vacún de leite que tamén estamos apoiando e todos aqueles sectores que entendemos que requiren desa colaboración e desa apoio. Pois moitísimas gracias por estar hoxe con nos, José González, consellero de, de Medio Rural. Eh, grazas por acompañarnos e por aclararnos algúnas das liñas nas que traballa a consellería nestes momentos. Moitísimas gracias a vostede por invitarme. E moitas grazas a vostedes por estar con nós nun programa máis, vemonos no seguinte.